Bos días a todos. O meu nome é Adrián Prol e traballo no Departamento de Desarrollo de Negocio do Centro Tecnolóxico CETIM e veño a falarvos do Proxecto Protes. O Proxecto Protes, ao igual que o resto de proxectos que se están a presentar nesta xornada, pertence á convocatoria Conecta COVID, polo que, como se indica no seu nome, naceu no contexto da pandemia provocada por o COVID-19 e busca obter novos recubrimentos ecosustentables con propiedades antivirais, antimicrobianas e tamén hidrófugas para a súa aplicación en téxtiles. Pensado isto para poder ser aplicado en prendas sanitarias en equipo de protección. E todo isto desarrollado baixo un proceso productivo completamente digitalizado. Estes recubrimentos están baseados en micro e nanofibras de celulosas, que é un biopolímero natural sintetizado por plantas e árbores, e nós chegamos a esta escala micro e nano mediante unha combinación de procesos mecánicos, químicos e enzimáticos a partir de pasta de celulosa. E por isto podemos considerar que estes recubrimentos desarrollados se consideran biobasados. Estas micro e nanopartículas de celulosa funcionalizámolas a través dunha serie de mecanismos diferentes que nos permiten otorgarlle cada unha das capacidades desexadas. Recordo, antimicrobiana, antiviral e hidrófuga. Despois, combinamos e xogamos con estas funcionalizacións e con estes mecanismos para ser capaces de conxugar as tres propiedades citadas nunha soa molécula. Por último, dentro do proxecto tamén se investigan os diferentes métodos de aplicación nos téxtiles, sen que isto afecte as características e o comportamento que tiñan inicialmente os tecidos. Adicionalmente, en paralelo a todo isto, tamén se desenvolven unha serie de ferramentas, tanto de software como de hardware, para a digitalización do proceso productivo. Desenvolves unha serie de sensores que están especificamente deseñados, que se combinan xunto con outros sensores máis habituais tamén na industria, e xunto que a implantación dun xemelo digital de proceso que nos permiten desta maneira ter un control total da calidade e da eficiencia de todo o proceso, dende os primeiros pasos de obtención das nanopartículas ata os últimos pasos da aplicación dos recubrimentos sobre os tecidos. Para levar a cabo, o consorcio do proxecto está formado por dúas entidades. Por un lado, Ensio Innovation, que é unha PEME innovadora especialista en materiais biobasados e nos seus procesos de obtención e que ademais conta con capacidades para o escalado preindustrial que son quenes se encargan do desenvolvemento dos recubrimentos. E por outro lado está CETIM, que é un centro tecnolóxico multisectorial con tres principais áreas de coñecemento: materiais avanzados, ecobiotecnoloxías e industria digital. Esta última área está enfocada sobre todo na industria 4.0 e en procesos de digitalización, e foi por iso que se encargou da parte de digitalización de todo o proceso. E por último, gustaríame destacar que consideramos que este proxecto Protex é de gran interese para nós, que sen axuda non o poderíamos lograr, e que aparte ten un gran percorrido, e non só de cara a resultados que estén relacionados ca pandemia, senón porque está alineado con grandes tendencias actuais na industria, como pode ser a nanotecnoloxía, a bioeconomía, a industria 4.0 e a transición digital.